Benvidas a un novo programa de GZ Música TV. A actualidade da música do país na vosa televisión. Dentro sumario. Benvidos ao novo de GZ Música. Pati Castro entrevístase con Nuada. O Dani vai de festa coas efémeras. E traemos vos o último en videoclips. Comezamos. Nuada son unha banda de Teixeiro, Curtis, rock urbano e intensidade lírica. Con elas falou a nosa compañera Pati Castro, de Mulleres Galegas Cañeras. Moi boas a todas e a todos, estamos aquí con Mulleres Galegas Cañeras. Darlle as gracias aos meus compañeiros de GZ Música por esta oportunidade, porque estamos con Nuada. Hola, moi boas a todas e a todos. Que tal? Hola. Hola. Bueno, vou vos a ir presentando. Temos a Brais, saluda Brais, que é o cantante e guitarrista de Nuada. Estaría Elena, a baixista, hola, moi boas. Hola. Nina, a batería. Hola. E o guitarrista máis solista, podes decir, non? O José. Moi boas. Bueno, pois quero que eles máis ou menos se vayan presentando e que vos conten de que vai Nuada, pero pouquiño a pouco. O primeiro, vamos a empezar por Brais. Bueno, como vedes, todos eles son xente bastante nova, que dan moitísimo gusto porque fan rock en galego. Que o faga xente nova, para min é un placer. Bueno, Brais, ti eres o vocalista e o frontman do grupo. Preséntate un pouco, dilles, aparte de ser de Teixeiro, dilles que se coce por Nuada e pola túa cabeza cando cantas. Pois, a ver, eu o que é Nuada empezáramolo uns cantos amigos dali de Teixeiro que, bueno, un tocaba a guitarra, outro tocaba a batería, outro, bueno, xuntábamos pa tocar, o sea, era o noso hobby, como outra xente a mellor, pois, ten o hobby de ir xogar ao fútbol ou o que sexa, non? E nada, eu despois, cada un tirou por facer outros proxectos e quedamos en Marina. E bueno, foi así un pouco como naceu o que é Nuada hoxe en día, non? Okay. Pois xa que ti e Marina fostes os que quedaron de, podese decir, de proxectos anteriores, non? Sí, porque é que é moi difícil decir cando empeza Nuada, non? Porque, claro, empezou sendo así un grupo de amigos, pero despois o que é xa de decir, temos un grupo, pois foi con Elena e con Marina. Bueno, pois nos vamos abaixo, nos vamos con Marina. Bueno, Nina. Hola, que tal? Moi boas. Hola. Bueno, ti tamén vives cerquiña, me estaba antes comentando que vivides os tres moi preto, pero ti eres dunha aldea preto de Teixeiro. Sí, o sea, eu dun Paradela, concretamente, sí. Bueno, sodes amigos polo que entendo, tanto ti como a Brais de sempre, non? Sí, nos xa fomos xuntos á escola desde os 4 anos ou así. E xa cando estábamos na clase era como temos que montar un grupo de rock, non sei que, sempre estábamos falando deso hasta que ao final xurdeu e nada, xa empezou todo. Carai, e por esa pulsión por facer un grupo e un grupo de rock, ademais, e en galego, porque me supoño xa, que sempre foi na mesma lingua. Sí, o sea, por exemplo, eu desde que era moi pequeniña quería tocar a batería, pero bueno, hasta son 12 anos non empecé. Brais tocaba a guitarra desde que era máis pequeno tamén, sempre falábamos en plan, pois, o sea, o que máis nos gustaba os dous era o rock, entón era un grupo de rock, porque non íbamos a facer outra cousa. En galego, a verdade que ni siquiera, bueno, eu creo que ni se cuestionou, en plan, foi en plan en galego porque no que nos expresamos diariamente non tiña sentido facer un outro idioma, creo eu. Que gustazo, bueno, me enchedes de gozo, satisfacción, e iso que non son nada monárquica, sabes? Bueno, Elena, ti, polo visto, tamén é da zona, seguramente tamén coñecías a Brais e a Nina tamén de sempre, pero como foi a túa entrada ou como te añadiches a ese combo de Brais e Marina? Pois, bueno, eu coñezo de toda a vida tamén, fomos sempre amigos dende pequenos. O que pasa é que, bueno, sin máis, non estaba eu aí ensaiando con eles diariamente cando empezou
así como o que se pode dicir que foi Nuada dende un principio, pero bueno. Pero sí que tamén estaba neses soños de pequenos de querer montar un grupo con eles. O que pasa é que despois, así, bueno, por, sin máis, andaba por aí noutras cousas. Pero un día dixeronme, a ver, comprei un baixo e vente tocar con nós, que ti tuveches un baixo de algunha hora e tal. E dixen, bueno, pois nada, a ver, vou ver que comprei por Wallapop, 1000 anuncios e tal, e ainda se lle busca un baixo. Vou comprar un baixo ali, non sei se a Cambre ou Arteixo e tal, de segunda mão, que é o que teño a día de hoxe. Se cadra hai que renovar algún día destes. Se renovará. E nada, aquí estamos. Bueno, e vamos xa polo último que nos falta, porque podese decir que Brais, Helena e Nina fixeron cousiñas xuntos, de feito deron concertos, e de pronto dime, que temos unha persoa máis no grupo, e digo, hombre, que tedes unha persoa máis? E chamase José, e ti veste un pouquinho máis lonxe, de Melide. Hola, que tal? Hola, hola. Pois Dime como conociche estes tres? Home, a eles xa os coñeci desde facía anos, a maioría. O sea, a Helena, sí, despois a Nina e a Brais un pouco máis adiante. Pero bueno, xa os coñecía cando eran Nuada e tal. Entón un día ofreceronme simplemente se quería tocar, e eu dixen que sí, o sea, que me apetecía. Foi bastante sinxero, realmente, como xa nos coñecíamos de antes, foi preguntarme se tal e aceptei tocar, simplemente. Bueno, que saibades que é o grupo máis paritario que coñezo ahora mesmo, sabedes? Isto de que seades 2 e 2 mola moito. De feito, vamos, para min é o ideal. O peito pela teixada, sopra como eu adiante. Agora fuxo, agora marcho, e agora voume. Agora fuxo, agora marcho, e agora voume. Como se leva isto? Como facedes as composicións dos temas? Bueno, me supoño que agora José añadeuse a xa temas que xa estaban creados con anterioridade, pero ahora mesmo estades en proceso creativo. Contádeme o que estades facendo agora mesmo e un pouquiño o que viña de antes. A ver, Brais, conta aí un pouco, va. O sea, o que estamos facendo ahora mismo. O que estades facendo ahora mismo e o que xa fixestes, porque vos xa vides. Cando comenzastes a ser Nuada? Ese combo de tres, o que despois añade o José? Eu diría que en 2016, que foi máis ou menos cando empezou con nos Helena. E dai, pois nada, botamos uns anos facendo así concertos pequeniños, porque, bueno, tamén estábamos empezando. Donde houve así un pouco de cambio, que notamos nós que, bueno, que xa nos empezaban a chamar de algún sitio para, o sea, novo para tocar, non? Foi cando gravamos o primeiro EP, Barullo Melódico. E entonces aí sí que notamos un cambio, porque, bueno, a xente empezamos a escoitar e tal, e moloulles. E nada, e agora estamos a punto de quitar o segundo disco. E como se vai a chamar? Pódese decir? A ver, aí, Nina, voute apretar a ti, va, un pouco. Como se vai chamar isto? Pois, ao principio iba a ser outro nombre, creo recordar, pero ao final quedamos con de construir e refacer. Porque un dos temas chamase así, que xa o tiñamos de antes, pero non o tiñamos grabado. É como tamén un pouco o cambio de Nuada, porque antes era como máis intimista, as letras e tal, e agora é como máis temática social e tal. Entón é como eso, de construir e refacer o grupo, digamos. Bueno, é como eu vexo, creo que é así, sí. Moi ben. E ti, Helena, que nos podes decir deste novo traballo xa con José? Que se vai a topar a xente? Pois, eu creo que un grupo bastante máis maduro, non? Que é o que sempre se di cando sacas así outro traballo, pero eu creo que é certo, porque a verdad, musicalmente, bueno, xa non é que eu creo que encontramos máis como un estilo propio e tal, porque sigue a esencia de Nuada do primeiro disco, pero sí que está moito máis mellorado, non? As cancións son moito máis compactas, non sei. Eu tampouco son unha experta en música, seguro que te poden falar moito mellor, sobre todo José, do
de musicalmente como é o disco, pero bueno, creo que soa moito mellor. É o que decías antes de se agora que somos un máis, como facemos para compoñer e tal, eu creo que, por exemplo, José sí que ten un peso bastante importante nas cancións, aínda que se unirá así agora máis recentemente, sí que aporta moitísimo á banda. Pois veña, José, fálanos un pouco do que van as composicións de Nuada, por onde se meten? Veñen do anterior ou refanse, como ben dio o nome do disco? Pois un pouco de todo, o sea, bueno, se realmente compón Brais é o que compón como a estructura, o esqueleto, todo. Entón, eu normalmente, entre todos damos ideas e todo eso para darlle forma a canción. Eu, como fago a guitarra solista ou a guitarra de acompañamento, pois moitas veces meto, pois, se quero meter unha melodía ou algo así, entón vou probando distintas alternativas e a cal é a que máis lle gusta a eles, pois decidimos entre todos cal é o mellor, basicamente. En canto ao estilo, pois é un poquinho... Outro EP era un pouco máis rock, así, máis punk, estes cadra, o sea, aparte de ser eso tamén, un poquinho máis metal se cadra, pero tampouco moito, o sea, é como unha evolución do anterior, eu vexo como unha evolución do anterior. Bueno, gústame eso de que vayades cara ao metal, que queredes unha que tira para casa. Así que chova ou escampe, eu chego a disimular que todo sábeme mal, disimular que toda me igual, disimular que non poido, disimular que estou roto. Eu a verdade que vos coñecín nun concerto, quedei realmente gratamente sorprendida, porque a verdade que sonabades moi ben en directo, expoño que en directo soades ben, aínda que teño escoitado traballos vosos. Onde foi grabado, onde estades grabando últimamente este último traballo? Bueno, pois vou lucir eu. Este gravámoslo no mesmo sitio que o anterior, que é Ocho Estudios, en Lugo, con Jael, que a verdade é que se porta super ben con nós e axúdanos un montón tamén, porque nós a mellor chegamos ali con certas cousas que timos Dios, non sabemos se facelo exactamente así e tal, e ele sempre nos axuda un montón, entonces, bueno, eu creo que estamos todos super contentos de ir ali. O sea, que vos fai tamén traballo de produtor, non só lo grava, vamos. Bueno, en certo modo, sí. Supoño que todo este parón, pues como a todo o mundo que estamos metidos dentro da música, da cultura, pues, bueno, estamos moi de capa caída, porque a verdade é que é un pouco complicado dar concertos ou simplemente ir a un concerto, xa non darlos, sino poder verlos. Pero, como vos está afectando isto a nivel creativo? Estuveste realmente, aproveitastes todo este tempo para poder sacar estos temas para adiante? Credes que foi unha cousa boa dentro do malo? Podes tamén contestar tranquilamente os tempos que irades. Pois, a ver, eu penso que foi difícil porque eu penso que pensamos moitísimas cousas. Quero decir, no outro disco, por exemplo, foi gravalo e foi todo moito máis rápido. E neste foi como en plan, empezáramos a gravar despois da desescalada, os primeiros temas, non? E ata fai uns meses non tiñamos todo o disco completo. Quero dicir que vamos pouco a pouco pensando moitas cousas, entonces sí que afecta a hora de tomar as decisións moi pausadamente, porque claro, de momento o presentar o disco está difícil, entonces, pois... Bueno, hai que presentar o disco, pero con medidas de seguridade, non sabes cal vai a ser o aforo ou en que sala o vas a poder facer. Sí que é verdade que bota un pouco para atrás todo. Pero bueno, tamén ten as súas cousas boas, non? O poder repensar as cousas e facelas con máis calma. Hai que tamén verlo así. Que vos gustaría... Ahora vos planteades, isto vai ir desaparecendo, irémonos vacunando todos, se supón que saldremos en algún momento á rúa, a esta nova normalidade rara. Que pretendedes con este disco novo? Aparte de poder dar un concerto, que iso vai a ser moitísimo, unha cosa boísima. A donde queredes chegar? Cal é o seguinte paso para Nuada? Elena, por exemplo, estás moi calada hoxe. Pois é difícil a resposta, non? A verdade, cal é o seguinte paso, pero sí que, bueno,
eu creo que todas coincidimos en que, bueno, creo non, afirmo, en que a nos o que nos mola máis de ter unha banda é que o pasamos genial tocando. Pero aparte disso, se podes facer que o resto da xente tamén o pase ben e tal, xa é hostia. Entón non sei se temos algunha meta de decir, isto é o que queremos facer cando acabe a pandemia. Pero eu creo que seguir tocando, seguir que cada vez se achega máis xente aos nos concertos, que a xente nos escoite en redes e nos diga, moloume tal, este tema. Non sei, a min é o que máis me mola, a verdade. De momento non aspiro moito máis que a xente lle vai gustando o que facemos e que non lo vai dicindo, que sempre anima. Confundo opinións e falas en condicións. Na miña cabeza non sei que facer. Non acho conclusións e acabo en obsesións. Morfina para adormecer o corazón, as ilusións. Cantar en galego, facer rock e facer metal pode ser un hándicap ou pode ser algo que vos empuxe? A ver, depende. Un handicap, se quere ser mundialmente famoso, ter millóns de seguidores, pois o normal é cantar en inglés, que fan o 90% do grupo, ou en español, pero se o galego tampouco che vai pechar portas, o sea, é como aquí tal o que queremos facer, o galego vale perfectamente, non nos vai pechar ninguna porta, ao contrario, aquí pola zona eu creo que é bastante fácil conseguir se cantas en galego. Pero bueno, creo que é algo que hai que aproveitar e hai que explotar o máximo. Unha pregunta que vos fago en xeral. Moitas veces se fala de que a xuventude que fala pouco galego e que hai pouco galego na rúa. Como vedes no voso ambiente? Hai moito galego falante? Sí, non? Eu non sei, eu diría que na nosa xeración, claro que non é o mismo, porque eu, por exemplo, estou acostumbrada, eu cando iba ao cole, ao instituto, falamos en xeral en galego, a maioría, pero nas cidades non é o mismo. Eu que sei, tamén agora os rapaces máis novos, eu que si que noto, é que ainda que sexan da aldea, moitos falen en castelán. Non sei, é un tema hipercomplicado, pero non sei. Eu, por exemplo, sí que estuve estudando en Vigo, bueno, estou, e ali 90% da xente coa que me cruzo fala en castelán. Pero sí que o que me mola é que moita xente que é castelán falante, o mellor fala conmigo e fala en galego. Eu que sei. Bueno, a iso eu quero chegar. Eu creo que se xades xente nova, que estedes facendo música en galego e que por encima non sexa unha música extremadamente comercial, pero sin embargo se vos ve con ganas de tirar para adiante, de que os coite xente, porque vedes que tamén no voso ambiente hai xente que é galego falante, e xa non galego falante, pero que lle gusta este estilo musical, porque como ti ben dis, cando ti llos falas, eles tamén falan, así que algo te lles tira. Creo que estades facendo algo moi bo en xeral, non só porque sexa un proxecto que eu creo que vai moi ben, que é Nuada en si mesmo, e este novo traballo que construir e desfacer, senón porque ademais estades facendo unha cousa que é moi importante, que manter a fala, porque ao fin e ao cabo so desa xeración que ahora mesmo o está levando. Bueno, moitísimas grazas, Brais, moitísimas grazas, Elena, Nina e José, de verdade, un placer. Espero poder vervos en directo e poder facervos esta entrevista como foi xa fai casi 2 anos que habíamos quedado para poder facela en directo, pero non puido chegar a ser porque ese fin de semana nos pecharon a todos. Así que, bueno, un placer, meus. E ata moi pronto. Igualmente. Aínda que estivemos confinadas, a actividade non parou. Unha mostra son as efémeras. Esta banda creouse na pandemia e presentou fai moi pouquiño o seu primeiro disco. Disfrutade con elas.
un residente, resiliente, un pouco pestilente, porque nunca lava os dentes. Son moi asertivo, un gaúcho imperativo, son un tipo inclusivo e un moi bo amigo, porque vivo nunha comuna super colaborativa. Reciclamos reducimos e dámonos moitos vivos. E dámonos moitos vivos. Hola, estamos na Sala Rebullón en Mos unha vez máis e estamos aquí coas efémeras, bueno, con 7 delas, que creo que nos falta, non? Faltanos unha efémera por aí, por aí. Faltanos Pedro e elas son, a ver si lembro os nomes todos, elas son Olga, Berto Fon, Xerardo, Claudia, Paqui e Irene. Nada, as efémeras que teñen un disco novo que veñen presentar aquí e entón o primeiro que lle vamos preguntar, vamos comenzar preguntándolle a Olga de onde xorden as efémeras, porque é unha banda relativamente nova, non? Pois si, xurdimos do confinamento, como a outras moitas, facendo músicas, partillando vídeos domésticos. Justaron, no verán, pois propuxéronos uns cantos concertos en Redondela, que é a nosa vila, e parroquias, e aí pois comezamos, daí xurdiu, pois bueno, do ben que saíron eses concertos e unha xira de furanchos que fixemos tamén, que reventou de éxito, botábanos, porque a xente se puña a bailar e non podía ser. Pois dese éxito pois xurdiu a idea no inverno pois de gravar este disco que fixemos noutra parroquia de Redondela, en Ventosela, con José Manuel Díaz, super técnico de son, e agora estámoslo presentando, é o primeiro que temos e a ver que vos parece. Porque toca esta, según conta Olga Berto, esta é a presentación, o primeiro concerto, non? No que vides con este novo traballo que vides de gravar. Bueno, non é o primeiro concerto despois de Sao, a presentamos en Vilar de Santos, no espacio Carabuñas, que é un aledaño a Arca de Noé, é organizado polo Arca de Noé. Esa presentamos ali a primeira contacto co público, non? Co disco na man. E que tal foi ali? Porque, bueno, Arca de Noé non sabemos como este espazo Carabuñas, coñecemos Arca de Noé, pero bueno, un sitio espectacular. Que tal foi a acollida do traballo? A verdade é que foi sorprendentemente ben, o sea, sorprendentemente, quero decir, moi ben, moi bo ambiente, a xente con moitas ganas de escoitar música ao vivo, a xente con moita alegría. Nós tratamos de eso tamén, de coller a alegría do público e tamén de volver a nosa, non? O sea, moi ben, perfecto, na Arca de Noé ali. Moi ben, podemos ver, por exemplo, na camisola de Fon, non? Que pon Artelixo, que é un dos colectivos, como coñecedes, sempre de Redondela. E eu, bueno, polo que falamos con eles un poquinho antes de comezar, e bueno, e porque os coñecemos algo tamén, pois sabemos que o proxecto Xorde, vos todas estades moi implicados nos colectivos e no traballo cultural en Redondela asociativo, verdade? Sí, nós desde prácticamente toda a vida estamos nas asociacións de Redondela e tamén estamos na de Artelixo, que xa levamos bastantes anos, que ainda se sigue facendo, que por certo agora mesmo está en estas 2 semanas en Redondela e nas parroquias. E a partir de aí, pois sí, eso, pois nos juntamos tal, sempre con inquedanzas musicais e, bueno, unha taciña de viño nun furancho, tal e cual, unha cantarela, e foron surdindo as cancións. Tiñamos unhas letriñas por aí e sí, e moi ben, a verdade é que moi contentas. Aí vai o torio por anseada a pescar chocos pra que fagas a empanada. Aí vai o torio por anseada pescar chocos pra que fagas a empanada. Aí vai o torio faenar no mar, suor salgado e as gaivotas a voar. Aí vai o torio largar trasmallo nas asouliñas xornal de duro traballo. Aí vai o torio por anseada a pescar chocos pra que fagas a empanada. Aí vai o torio por anseada a pescar chocos pra que fagas a empanada. Aí vai o torio polo sobreiro, pozo da illa e polo lugar do cubreiro. Que é o nome? Porque iso desas efémeras. De onde sai? O nome puso Covelo. Contanos entón, contanos. Bueno, tivéramos unha... A verdade que foi, estuvo guai, porque tivéramos unha
bombardeo de nomes, Ajá. pero por WhatsApp, sabes, os grupos de WhatsApp a veces son... Sí, son o peor. Sabes de que te falo, ¿no? E sabe, como lo desde o principio era as efémeras underground, ¿no? O unplugged. Ben. Pero a partir de aí, bueno, pues, se te falo de 200 nomes, me quedo corto. Moi ben. E ao final, que carallo, veña, as efémeras e fora. Al principio eran efémeras solo, depois quedou as efémeras. E logo nos enteramos de que as efémeras son un insecto que ten unha vidiña, pero bueno, hai que vir ao concerto aquí para enterarse. Ah, vale, eso. O mercado disco, é verdad, que está toda a historia ali. Entón, eses segredos quedan para quen estea ao vivo. Aproveito para falar do disco, que bueno, co diseño, o sea, porque somos, aparte de nós, que tocamos e cantamos, nas efémeras, digamos que somos un equipo de varias xente. Contamos con Pelu Vidal para fotografías, e contamos con Quiquiño Amoedo e Sonia Míguez, que é o colectivo Coebra, que son os que fixeron o diseño do disco, que está moi curriño e moi currado, e moi bonito. Moi ben, entón, casi vou preguntar a Xerardo, sí. Paso a palabra ao meu compañeiro Xerardo. Si no, xa non me deixa nada para dicir, Sí. Entón, Xerardo, pero precisamente do que comentaba Fon, parece que un pouco levades ao grupo, non, as efémeras, o traballo que estades acostumadas a facer nas asociacións, non? O sea, é unha banda asociativa de alguna maneira, non? Sí, por suposto, partimos de aí desa base, o xérmolo de onde surxiu as efémeras, como unha rama máis do colectivo, e nos xuntamos para iso, para facer música e pasalo ben, que é do que se trata. Despois non sei se tedes, non sei preguntarles a Claudia, que se tedes bueno, como podes ver, pasalle o mesmo que este presentador, non somos moi mozos non, entón, entre que ser unha banda nova, tedes experiencia, Claudia, aí este interese pola música ven de agora ou xa de antes, non? Sí, por suposto. Aquí a xente, cada un no seu, ten unha bagaxe. Claro. Olga estivo no grupo Chouteira, dos anos 90. Fon e Paqui formaron parte de María Fumasa. Forman aínda. Ahora están un pouco ocupados con efémeras, pero sí. E, bueno, no meu caso estive na Orquesta de Saxos de Redondela. Sempre me gustou a pandeireta. Irene vai a clases de pandeireta, Gerardo vai a clases de tamboril, Berto tamén toca guitarra maravillosamente, e Pedro está en 7 grupos, pode ser. Así que a motivación da música nos acompaña. De trapo nas ondas de algodón, fuxamos xuntos entre da balea, as illas que o destino derraman cada borrón. Arrequín, polichinela, os corazóns de calcetín. Voulle preguntar a Paqui, por que onde sae, bueno, por que non facemos algo nós, un grupo nós, de onde sae todo onde nace todo iso, no confinamento, que nos decía Olga, sí, pero bueno, como as cabeciñas deron voltas aí, non? Bueno, como xa dixeron, eso, que estábamos metidos no activismo en Redondela con todas esas historias e todas esas inquedanzas que temos todos un pouco de todo, cultural, musical, reivindicativa, pois entonces acaba surdindo, si alguén ten así contacto coa música, pois acaba entre furanchos e festas, acaba surdindo. Sí, e imagino, no, que vos pasaría como moita xente tamén, foi un pouco tamén igual unha vía de escape no momento ese de confinamento, que había que estar aí na casa. Eso sí. Ter unha pantalla e ter aí música e comunicarse así foi importante, non? Eso foi moi importante, axudou, porque, bueno, aparte disto, cada un traballa e ten moito menos tempo, entonces eso, bueno, tempo para creatividade, para poder practicar e ensayar foi fenómeno. Foi o positivo. Bueno, e casi vou preguntar a Irene, estamos falando moito delas, non, de toda a banda, e apenas falamos nada do disco, non, do traballo, que como se chama, Irene, como se chama o traballo? Ten nome, xa podese decir o nome, claro que xa está a venda, e como que hai nese traballo de estrea das efémeras? Que hai detrás? Hai música reivindicativa, sabes, de diferente, pues,
dende diferentes perspectivas, non? Ecoloxismo, feminismo, activismo, sindicalismo. Fan esas cancións fan referencia a este contido, non? O nome do disco é As Efémeras. Sí. Falo baixiño, non? Sí, bueno, eu estou algo sordo tamén, teño que dicirlo. Un pouco constipada, sí. Bueno, iso, vai por aí, non? Todas tedes pois contacto, non igual todas profesional, pero sí contacto coa música. E no teu caso en concreto, como afectou todo este tempo, o sea, e o entorno teu, que imagino que terás contacto con moitas persoas dedicadas pois a formación e a música tradicional, todo isto como levastes este ano que pasou? Bueno, pois bastante ben, non? Porque co proxecto Mente sempre, bueno, é ilusionante, non? Bueno, cada un aportando o que pode, sabe, non? E dende aí, dende a música, e dende o coñecemento que temos cada unha de nós. Moi ben, pois non sei se queres engadir algo máis, se non xa casi vamos deixalas porque están a piques de subir o escenario, pero sí penso que o Fon sí que nos quere contar algo, contanos. Que temos un videoclip chulísimo, de Chora ao Mar, que bueno, que sí que está gustando moito, que é dun realizador que é o meu fillo, e de Paqui tamén, hoxe o dixemos. Ben, claro, se non na casa hai bronca despois. Oli con H, que vai todo seguido, e que paga a pena mirar, porque está moi chulo, e dá que pensar, e que está gustando moito nas redes. E é unha das nosas cancións, a primeira que fixemos, fixemos tamén para un disco de recopilatorio do Artelixo, e se chama Chora ao Mar, non? Porque a veces chama Berra ao Mar ou Chora de Pena. Eu penso que no YouTube penso que está como Chora ao Mar, penso, pero bueno, podemos cambiar o nome, que precisamente precisamente a arte efémera tamén ten esas cousas, non? Claro. Non está aí fixada no tempo, digamos, non? Pois sí. Tamén. Público no nome, ese nome non, vale. Bueno, pois xa mirades que, bueno, que as efémeras apostan por un tipo de creatividade colectiva, asociativa, no que o público tamén pode participar, incluso mudando as nomes das cancións se quere. Nada, vamos ver que tal a súa actuación aquí hoxe nas Pedriñas, en Mos. Bastonciños de algodón, toalliñas, compresas e tampóns, compresas e tampóns, compresas e tampóns. Berra pescada do pincho que desasou apenas ao chincho, plástico do pack das latas, bolsas dos superpapéis de prata. Berra percebe picando na rocha, soba calla bufanas cotochas, cachos, coches, rodas, camión, cortina de baño vermello paixón. Sofre o mar, chora de pena, caperues cheos de area, bastonciños de algodón, toalliñas, compresas e tampóns, compresas e tampóns, compresas e tampóns. Ese rapeiro de Chapela, aí o vai.
xente? Onde vai o lixo? Onde vai a xente? Onde vai o lixo? Onde vai a xente? Onde vai o lixo? Onde vai a xente? Onde vai o lixo? Onde vai o lixo? Onde vai a xente? Fondo Norte Rodesa dos Popes do punk rock galego no seu novo videoclip. Vayamos para bellos, queremos finar en ti. Galiza, esa nosa forma de vivir.